O Concello de Boiro presenta a súa oferta deportiva para os veráns deportivos. Haberá actividades para nenos, adultos e competicións durante todo o período estival. Boiro desenvolverá un ano máis o seu tradicional programa Veráns Deportivos. Nesta ocasión celebrase a 33ª edición e nela haberá diferentes disciplinas deportivas para todos os gustos, pero estarán máis presentes as modalidades que se practican na época estival. Falamos de vela, falamos de piragüismo, falamos de remo e falamos sobre todo, quizáis a mellor a nosa, por decirlo de alguma maneira, actividade estrela, que sería o vólei praia. Entonces, decir que neste programa temos actividades tanto para adultos como para nenos. Dentro de adultos temos tenis, gimnasia para persoas maiores, gimnasia para persoas con algún tipo de doenza específica e vela. Vela no que colaboramos, no que colabora con nós a través dun convenio a CINA. Despois, para rapaces, temos remo, piragüismo, baloncesto, tenis, atletismo, outros moitos deportes. Ademais, o Concello, no seu apoio aos clubs locais, vivirá diferentes competicións e actividades que terán a Boiro como epicentro deportivo. Falamos aquí de campus, de baloncesto, de voleibol, pois, por exemplo, tamén podemos falar da travesía a nado Illa da Bensa e falamos de outras cousiñas así como campus do Obradoiro, que tamén colaboramos o Concello de Boiro con este campus e digamos que nestes tres apartados se estructuraría o que é o programa de escolas deportivas. As inscricións abren o vindeiro 1 de xuño e poderán formalizarse nas oficinas de deportes do edificio das Colonias a través do correo deportes@boiro.org ou chamando ao 679 712 621. Depende do tipo de actividade que sexa. Hai actividades nos que se fai un único pago no Departamento de Deportes, e hai outras actividades onde é un pago, digamos, compartido. Un pago no Departamento de Deportes, un pago no club en cuestión. E outras actividades que hai o pago directamente solo no club. Entonces, esas son unha das cousiñas que si lle explicamos á xente para que non haxa, digamos, erros no momento de facer estes pagos. Falamos de 30 euros polas actividades do verán para nenos, por exemplo, e 40 euros para adulto por todo o verán, que son xullo e agosto. O alcalde boirense, José Ramón Romero, animou a veciñanza a inscribirse nas diferentes alternativas que hai no programa. É unha alternativa de ocio saludable que non só facilita a conciliación familiar, senón que tamén inculca aos rapaces valores como o compañerismo e tamén a disciplina que serán fundamentais na vida adulta. A verdade é que Boiro no tema deportivo, pois a verdade é que temos unha agenda moi grande, non só na temporada, donde hai diferentes ofertas formativas ofertas deportivas para os rapaces e as rapazas do noso Concello, que, sobre todo nas competicións, nas diferentes disciplinas a través dos clubes, senón que continuamos, despois da temporada, ou unha vez finalizadas as competicións, pois con estes veráns deportivos. Veráns deportivos arrancará en Boiro o 22 de xuño e rematará o 3 de setembro.